A maior parte das embarcacións optaron por faenar nos bancos da Insua e de Coroso. Ali constataron a presenza de marisco, posto que en algo máis dunha hora xa estaban en terra cos topes. De momento, o primeiro día veuse ben, boas capturas, pero bueno, é o primeiro día. De aquí a que vai pasando a semana, irase mirando. Pero ben, de momento contentos. Non é como os anos anteriores, pero sí, ben, por agora é o primeiro día. Esperemos que vaya, que siga así, non sei, na Insua. Aí, é ben, collemos rápido, e nada, a ver o que dura. Aínda así son moitos os mariscadores que non auguran unha boa campaña, posto que non creen que haxa marisco en abundancia de cara aos próximos meses. En principio pouco. O tamaño non é malo, pero non hai moito. Ou polo menos na zona que estuve eu. Hai que mirar, ainda é o primer día, hai que mirar moitos sitios ainda. Pero sí. A campaña empezou bastante floxe, pero o tempo non acompaña tampouco a ir a outros lados. Hai que ver o resto dos días, a ver que pasa. A campaña, nós é o primeiro ano que vimos aquí e de momento non vemos que sea moi frutífera, pero bueno, vemos que hai pouco marisco, hai algo de calidad, pero non se espera moita cousa. Para máis na ameixa branca, despois na roja ainda non sabemos como virá, pero de momento non se ve que sea unha campaña moi frutífera. Marisco non hai moita cousa. Non, moito... A ver, a mesera non é moi grande, pero bueno. Confían en que os prezos repunten ao longo deste mes ante a alta demanda das conserveiras e a boa calidade do marisco, con moita ameixa de primeira. Esperemos que repunte un pouquiño, porque agora non é que a estean pagando moito, pero tampouco non estaba saindo unha ameixa de calidad. Agora esperemos que con esta calidad que repunte un pouquiño o precio. Pero que como queren pagala, diz que teñen ganas dela, estaban esperando por ela, porque a de noia non lle vale. A ver.